Con esta paixón afrontan cada día de entrenamento as xogadoras do Muralla Rugby Club de Lugo. 25 rapazas que practican desde comezos de tempada un deporte tradicionalmente masculino ao que se senten enganchadas, o rugby. No es fuerza bruta, sino que de hecho nuestro equipo en sí no somos gente muy grande, por así decirlo, sino gente que corre, gente que es más ágil. También es un deporte de técnica, de pensar, no solo es la fuerza, como puede parecer. As ventaxas de xogar o rugby van máis aló do estado físico xeral e da axilidade mental que proporciona o enfrentamento. Aseguran que o máis importante son os sentimentos de lealdade, unión, humildade e compañeirismo que forxan o carácter dos xogadores de rugby, sexan homes ou mulleres, aínda que con algunha que outra diferencia. Quizás ellas cogen la técnica mucho más rápido, tienen menos miedo a entrar al contacto, pero sí que el contacto, pues bueno, es menos duro. Ellas son muy competidoras con los rivales y quizás son menos agresivas también. Entre ellas ayudan más. Estas rapazas toman a cousa en serio. As exixencias de cara á próxima tempada pasan incluso do plano deportivo. No teníamos dinero para hacernos la ficha y entonces, pues, decidimos entre todas y un poco el club hacer un calendario femenino, a ver si llamaba la atención y tal, y venderlo por ahí a nuestras familias, amigos, bares, vamos, muchos de los bares del Lugo tienen el calendario ya. Poco a poco, pues así reuní el dinero para el año que viene tener las fichas y poder jugar en condiciones. O principal obxectivo do Muralla Rugby Club é conseguir que haxa unha continuación na estructura do equipo feminino, como xa houbo nos anos 90 co Xabarín ou co Euita. Mentres tanto, as rapazas continuarán preparándose e xogando amigables cara á vindeira tempada. Pero no hay que hacerlo tan tarde. Va. Suelo, suelo, buscamos suelo. Eso es, desde abajo. Bien, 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 chicas, va.